que o dependente non ten que estar de cara ao público explicando como funcionan os aparatos, tempo que o dependente non ten que estar de cara ao público explicando como funcionan os aparatos, só tempo que o dependente non ten que estar de cara ao público. A día de hoxe cada vez máis non só no sector tecnolóxico, senón en outros sectores están vendo esta necesidade, este cambio de modelo para que o que decía antes, o traballo parte das nosas vidas pois sexa algo bo, e se vexa como algo positivo. Pasou cando cambiaron as vacacións de 7 a 21 días, cando se decidiu que o descanso das vacacións debía de ser 30, un millón morreu, por certo, que unha tarea adaptada a tamén para un laboral se pode ver de unha forma moi clara que a xente cada vez compra máis de forma online. Nós temos tenda online e iso notámoslo, baixan as ventas na tenda, suben na tenda online, hai moita parte que é recollida en tenda, entón todo iso é tempo que o dependente non ten que estar de cara ao público explicando como funcionan os aparatos, só ten que entregar algo que xa se vende de forma online. Entón todo ese tempo eu penso que podemos